Moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias por acompañarnos nesta rolda de prensa, como cada venres, na que damos conta dos asuntos máis importantes que vimos de aprobar na Xunta de Goberno. Quero contarvos, en primeiro lugar, que no que ten que ver coa rede de centros de atención a maiores da Deputación, as coñecidas como residencias da Deputación de Lugo, hoxe aprobamos a licitación do contrato para a prestación do servizo de mantemento integral das instalacións térmicas e tamén de control da prevención da lexionela nas residencias de Trabada, Meira, Pol, Castroverde, Fonsagrada, Pedrafita do Cebreiro, Navia de Suarna, Rivas de Sil e Ribadeo, que son 9, todas as que temos a día de hoxe xa en funcionamento na provincia, 9 residencias. O importe base de licitación deste contrato supera os 137.000 euros e vai a ter unha duración total dun ano coa posibilidade de prorrogalo 3 veces ata un máximo de 4 anos. Estamos falando de cuestións tan importantes para unha residencia como poden ser a calefacción, a auga quente, a seguridade sanitaria das persoas que viven e que traballan ali, un contrato, polo tanto, que asegura, por unha parte, o confort e a habitabilidade e, por outra parte, tamén que haxa menos averías e cortes, unha maior vida útil das instalacións e, ademais, aforro enerxético preservando a saúde das persoas ao mesmo tempo. Ademais, no que ten que ver coa lexionela, que, como sabedes, aparece nos sistemas de auga quente, garantimos controis periódicos e tratamentos preventivos precisamente para evitar esa enfermidade. Ao licitar un único contrato para o conxunto da rede de residencias, estandarízase a calidade do mantemento, mellórase a coordinación e a resposta en caso de incidencias, gañando dese xeito tamén en eficiencia. E queríamos destacar hoxe precisamente este investimento porque hai quen aínda cree que as residencias da Deputación son só edificios que se construen e se poñen en marcha. Nós sabemos que os nosos maiores levan detrás un traballo constante e a súa casa para as persoas que viven nas residencias e o seu fogar, e levan un traballo detrás constante de recursos que a veces non se ven, é certo, pero que son absolutamente imprescindibles para garantir un bo funcionamento e, sobre todo, un bon benestar das persoas que viven ali. E cambiando de tema, e xa finalizo coa información, unha segunda cuestión que queremos destacar hoxe ten que ver co emprego. E hoxe vimos de aprobar convocatorias e bases específicas para a elaboración de 4 listaxes de emprego para persoas que poidan prestar servizos temporais na Deputación. En total, facemos referencia a 4 postos, que son arqueólogo, técnico de comunicación audiovisual, capataz e delineante. Así que nada máis pola miña banda, quedo a vosa disposición por se hai alguna pregunta, que vexo que non hai, así que teñamos boa fin de semana e que a auga nos deixe respirar un pouco. Moitas gracias.